que a convocatoria de web que temos a aula chea e vamos a dar comezo logo a este curso que se presenta por lo menos interesante e espero que sexa entendido por vos, non? Porque ten o reto de crear o debate sobre esa pregunta tan suxerente que está no título do curso, non? Sempre dicen aos enxeñeros que somos un pouco aburridos poniendo títulos e penso que esta vez o título é suficientemente suxerente e representativo de que podemos facer coa terra, non? E para iso, queremos poñer enriba da mesa a problemática da xestión da propiedade e dos usos da terra, non? Un binomio que moitas veces vai unido e que ao mellor que debemos comezar a separar. Este curso dá un pouco continuidade a un curso que xogou no 2013, que tamén tuvo boa acollida e que tratamos un pouco de recuperar para reforzar este debate, porque a problemática sigue sendo a mesma e polo tanto polo que estamos hoxe aquí, non? Este primeiro día de setembro. Fixadevos que no pasado non tiñamos acceso á terra e hoxe que casi todos somos, a maioría, somos propietarios, a maior parte dos ciudadanos hoxe en día, parece que son propietarios de terra e parece que non sabemos que facer con ela, non? Ainda que sobre este contexto histórico seguramente que despois nos vislumbra mellor o compañeiro Rodolfo Fernández, que tiña aquí a miña dereita, que é catedrático en Historia Contemporánea e que nos, fará un poquinho máis de luz sobre como chegamos a esta realidade que temos hoxe en día en canto a propiedade e os usos da terra. E o que sí é certo é que, tampouco a administración nos presenta solucións, nin directrices, nin nos dá resposta a esa pregunta, por lo que nos parece máis pertinente ainda facer este tipo de cursos, non? E desde a universidade, que tamén somos administración, non podemos botar valores fora, ainda que non temos competencias en regulación de usos dos solos e que temos competencias en informar e en establecer un espírito crítico e innovador que fai falta para responder á pregunta. Por lo tanto, penso que tamén somos responsables e por eso nos animamos a ter esta iniciativa, non? Neste sentido e para establecer o debate, contamos un ano máis con expertos e especialistas como os que me acompañan hoxe na mesa, que aceptaron moi amablemente a invitación a dar clase neste curso e, que nos presentarán a súa visión sobre as diferentes temáticas que rondan en torno a este ámbito. Pero nos dará sobre todo a oportunidade de que fagades preguntas e de que teñades unha participación activa. A terra é cousa de todos e trataremos de que no debate participemos todos e vos tedes un papel activo que vai implícito coa matrícula, de fazer preguntas e de dar a vosa opinión tamén sobre as diferentes temáticas que vayan saindo. Entón, desde agora xa vos animo a que participedes activamente. Non entraría a demollar demasiado o programa, que xa tedes todos con vos, xa vos lo entregaron agora e seguramente xa consultastedes, pero que sí é certo que para mellorar a xestión do territorio fai falta información, e para eso nos axudan bastante os sistemas de administración de terras e coido que no noso país o sistema de administración de terras, é dicir, os sistemas que teñen información sobre valor, uso e propiedade da terra, o máis extenso é o catastro. E mañá nos falarán tamén do catastro, da importancia que ten e do sistema de información catastral. Seguindo con os sistemas de información, tamén se presentará aquí neste curso o SITEGAL, que é o Sistema de Información de Terras para a Xestión do Banco de Terras de Galicia, un instrumento de xestión de terras potente, o mellor, infrautilizado, e que tamén nos falarán del nestes días. E tamén se presentarán ferramentas, algunhas delas que se desenvolveron desde o laboratorio, como o SIXOT, o Sistema de Información para a Xestión e Ordenación do Territorio, unha ferramenta tecnolóxica que nos permite mellorar a participación pública.
nestes procesos. Tamén se falarán de algúns algoritmos que tratan de simular a ubicación de usos no territorio, como por exemplo o programa OpenRules, se falará tamén estes días. Entón, tenemos oportunidade tamén de conocer diferentes enfoques e diferentes ferramentas que nos poden axudar a ir dando respostas á pregunta do curso, non? Non quería aproveitar este saúdo de benvida tamén para dar un especial reconhecemento ao noso amigo e compañeiro Rafa Crecente, que nos deixou o 1 de xullo, despois dunha longa enfermidade, e que tamén era co-director deste curso, non? Seguramente que lle hubiera gustado estar hoxe aquí e disfrutar vendo a participación que hai e seguramente que vendo o éxito do curso. E Rafa, tivo unha intensa vida académica, non? Desde o ano 95 que creou o Laboratorio do Territorio, o Laborate, que seguro que vos soa, e son tamén os amigos a consultalo na página web, que é o grupo de investigación que promove este curso, non? E, desde a creación do Laborate ata, Rafa tamén impulsou iniciativas relacionadas con este curso, como, por exemplo, o Máster Terra, que é o Máster de Xestión Sostenible da Terra e do Territorio, que xa vai pola súa sexta edición, e aquí vexo algún alumno que fixo o máster. E, un máster que profundiza nas temáticas que se van a abordar esta semana e no que, ademais, aproveito para comentaros que ainda hai plazas vacantes, o sea que, se algún está interesado, ainda ten esa oportunidade. Ainda que o compromiso é máis de unha semana, senón que é un curso académico, non? E outras moitas iniciativas, incluso, que, non me parece comentadas, para non estenderme demasiado, pero simplemente mencionar para os que non o coñezades, que saibades un pouco que Rafa estivo detrás destos temas. E por último, agradecer a vosa asistencia, agradecer o interés, espero que o curso que satisfaga as vosas expectativas, e agradecer tamén aos profesores invitados que tiveron a amabilidade de responder a nosa invitación. Sin eles sería máis difícil forzar este debate, e agradecer, por suposto, a José María, que teño aquí a miña esquerda, que é o secretario do curso e que xa seguramente moitos vos coñecedes, porque estive en contacto con voscos, e José María xunto coas dúas alumnas colaboradoras, con Noa e con Sara, que fixeron as xestións pertinentes, varias e múltiples, que nos fan posible que estemos aquí iniciando este curso, o sea que gracias a todos. E, por a miña parte, nada máis. Animarvos a que aproveitedes o curso e que teñades unha boa semana. A ver se entre todo isto vai salindo o sol tamén, así de vez en cando. Entón, agora doy a palabra a José María, non sei se vos quere contar unhas cosillas xa máis de organización, e máis, gracias a todos. Hola, buenos días a todos. Simplemente quería preguntar un poquinho as palabras de David e daros algunas sugerencias o indicaciones relacionadas con o intendente do curso. Cando falaba David sobre o título do curso, que facer coa terra que temos, a mí me viña a cabeza, vai pregunta máis retórica, non? Que facer coa terra que temos? Parece que todo o mundo en Galicia sabe que facer coa terra que ten, na medida que toma decisións de como usar ou de que facer con ela. Parece entonces unha pregunta un poquinho retórica, non? Para que preguntarnos que facer coa terra que temos se todo o mundo, cando lle preguntas, ou sabe directamente se dice, cando en lugar se cae que facer con ela, ou dice, e que vas a facer? Facemos o que un poquinho que faz todo o mundo. E de feito o curso, na medida que a pregunta retórica, trata de, eu creo que o objetivo final é volver ao inicio e resetear, pensar, ao mellor o que facemos non é exactamente o que queríamos facer, nos queremos facer outras cousas con elas. Ao mellor hai máis posibilidades das que, como dicía David, a administración habitualmente ten en mente e que podemos desenvolver. Así que volvamos ao inicio, non estamos condicionados a nada e pensemos que podemos facer con
digamos, que a terra que temos, que a terra que posuímos, aquilo que queiramos. E nese sentido estaba pensado o curso polas tardes, bueno, en relación co programa, nos teria de cuidar un poquinho máis do que tedes aí onde descrito. O primeiro bloco polas mañás, pero tratamos de facer. Bueno, tenemos unha serie de xente en Galicia que pensa sobre o territorio, que pensa sobre a gestión territorial. Despois, a última da mañá, temos un bloque de presentacións que foron alumnos do Máster Terra que fixeron investigacións dentro do programa formativo e que presentan aí os seus traballos finais de máster. E despois pola tarde temos en todos os días un espacio de tarea. Son 2 horas, no primeiro día vamos a dedicar a pensar hoxe pola tarde que facer coa terra que temos, como nos gustaría que fose Galicia no futuro, casi a reflexión para Galicia. Mañá veremos cales son as principais problemáticas que temos para alcanzar esa visión e os xoves, se non me equivoco pola tarde, veremos cales son as fontes de información, tecnologías que temos disponibles tamén, que nos poden axudar tamén a alcanzar esa visión. E finalmente, o venres, queremos unha excursión, unha saída a campo, para ver todo o que estamos vendo aquí neste edificio, no Ibaler, para verlo en real e palpar esas dificultades en mundo real. E nada máis, cuestión de intendencia. Pois, non vos dixen antes no correo que vos enviaba, que además me equivoquei na hora, vos dixen a 9, e algún que se entende para non te va. Xa mandaron un correo así dicindo, non é bueno para a ler, pois efectivamente era as 10. E se me esquecíme de decirvos que estáis invitados a comer, e vamos tratar de ir todos juntos, aquí na cuestión municipal, pero na cuestión municipal non, que é Cafetería Pedreiros. Cafetería Pedreiros. Pero bueno, aí tamén é unha cuestión, así que vamos aquí. Se non vai facer traxe de baño, pero... E que máis? E contar tamén que, como se ocurría no correo, íamos tratar de escoller, como fixemos no 2013, a mellor ponencia. Van unha serie de ponentes e vos ides ser xurado desses ponentes. De feito, van a ter un pequeno premio, que a vosa decisión vai a contar para eles. E, bueno, os criterios poden ser os que